Boa tarde a todas e a todos. Imos comezar entón esta primeira xornada de Inglaterra do ano 2016 que conmemora o Día da Ciencia Galego, pero conmemora algunhas outras cousas, non? Ou máis que nada conmemora, faise, digamos, para ten como finalidade non únicamente a defensa da lingua, que é evidente, a defensa da súa importancia como ferramenta, neste caso, de divulgación científica, senón tamén queremos crear campus, por iso é unha actividade que se desembarca no Campus Terra. Todas e todos vos sodes investigadoras e investigadores novos do Campus Terra. E tamén queremos presentar a sociedade, porque vos mover, digamos, os materiais que aquí se xeren nas redes. Queremos presentar a investigación que se fai no campus de Lugo, a investigación ligada á terra nun sentido amplo, como se verá nas distintas intervencións de todas e todos vos. Creo que tamén é moi importante esta xornada, porque tal vez temos aí unha certa, non sei se débeda, se carencias, se dificultade a respecto de falar en público. Non temos, en xeral, pouca formación para esta actividade que non é tan importante na divulgación e na presenza da nosa investigación dentro e fora. Entón, nese sentido, penso que esta primeira xornada que contamos con repetir en anos vindeiros pode ser moi útil e moi interesante en todos estes aspectos. Entón, teño un programa de actividades que presenta, digamos, a orde prevista das intervencións. En primeiro lugar, vai nos falar desde a Facultade de Veterinaria Susana Romesar Alonso, que nos vai contar as súas investigacións sobre infeccións por borrelia e carracha recollidas en Galicia. Entón, Susana, cando queres.